Eu son África López, traballo no Instituto Urbano Lubrís, dou clase de Filosofía e tamén son a responsable da Biblioteca Escolar. E como parte das actividades da biblioteca, ou en colaboración con ela, mellor dito, o curso pasado empezamos con un proxecto que se titula Pasaporte Lubrís, no que intentamos poñer en valor a diversidade que temos no centro. Temos máis de 20 e pico nacionalidades e tamén diversidade de culturas varias. E queríamos poñer eso en valor e non velo como algo negativo ou como algo con dificultades. O proxecto foi moi variado, participamos profesorado e, por suposto, alumnado de moi diferentes materias, desde educación física, filosofía, a cousas de ciclos e cousas de idiomas, e fixemos actividades moi variadas. Tivo un impacto grande no instituto, no que se logrou que houbera unha convivencia e unha colaboración entre persoas diferentes que normalmente non hai. Se xuntaron rapaces de ciclos con rapaces e rapazas da ESO, de bacharelato e profesorado de todo tipo de disciplinas. Unha das cousas máis emocionantes que fixemos foi un vídeo no que se recitou un poema de Rosalía en 13 idiomas, entre eles guaraní, wolof, caló e moitos outros. Todo isto contribuiu a ter moi bo clima no centro e a que se iniciaran relacións que antes non había. De aí que queramos continuar este curso e que consideremos como algo positivo que pasou no noso mundo educativo.